É a simple historia de unha maestra. Un día, a súa alumna Persépolis propuxo facer un estudio sobre a vida das mulleres. Foron moitas as propostas, como a bailarina Anna Pavlova, a amiga dos gorilas Dian Fossey, Rita Levi Montalcini. Tamén houbo quen propuxo a defensora dos indígenas Rigoberta Menchú, a escritora Virginia Woolf, a educadora María Montessori. Outros apostaban por Astrid Lindgren e o seu conto de Pipi Calzas Largas, e outros pola programadora Ada Lovelace. Eran tantas as propostas que quedei tola de remate. Eu o que quería era enseñar a través do xogo. Así que fixemos un xogo con palabras para rematar facendo un inventario de froitas e verduras.